do fútbol entre dous dos aspirantes aos postos de promoción de ascenso, o Depor B e o Cerceda. Foron os locais os que comezaron mellor o encontro e no minuto 2 lograban adiantarse por medio deste gol de Lemos que remata para hacer unha boa xogada do dianteiro Beceiro. Pero con... O paso dos minutos, o conxunto de Nando fíxose dono do encontro chegando con perigo a meta rival. En o minuto 35, Xaco monta esta contra. Abre cara a banda dereita onde está o Souto. Este controla, deixa no chan os defensas deportivistas Oriol Insúa e o guardameta Mar Martínez e marca sen oposición. Un auténtico golazo digno de Messi ou Cristiano Ronaldo que poñía o empate a un no taboleiro. Sí, la verdad que es un gol de que si lo marcara algún jugador de primera división estaría dando vueltas toda la semana, ¿no? No segundo tempo, o marcador non se moveu, pero non foi por falta de ocasións. O Cerceda seguiu chegando de forma moi clara, como exemplo este remate que erra incomprensiblemente José Lu. Tamén o intentou de tiro de lonxe e de remate de cabeza, pero non foi quen de volver bater o porteiro coruñés. A última ocasión do encontro sería para os locais, nunha xogada que Víctor non remata ben despois da saída en falso de Christopher. Gran encontro entre dous dos mellores equipos da categoría que rematou cun empate xusto. Yo creo que el partido es justo al final decir que para mí es empate, entonces bueno, hoy no puedo decir que en el Fabril mereciera los tres puntos. Tampoco considero que el Fabril mereciera perder.